O calendario artesano galego ten unha das súas citas máis especiais no mes de setembro. Do 20 ao 22 celebrarase de novo en Xermade a 24ª edición do Encontro Internacional de Torneiros da Madeira. Entendo que son un dos millores encontros que se fan neste país, posiblemente dos millores do mundo, sin lugar a dudas. E iso, bueno, pues, para mí como alcalde, para a corporación, para o equipo de goberno, pues, é unha satisfacción tremenda e, bueno, como digo, cae no lavaba. O sea, a veces non damos crédito do que estamos vendo cando en setembro, cando son estes 3 días, o 20, 21 e 22, que ven tal multitud de xente de calquer parte do mundo, de, como digo eu, os millores, porque, bueno, cando veñen os millores, eu sempre repito o mesmo, que é a Champions da tornería. Unha oportunidade de recoñecer o traballo dos nosos artesáns, mans hábiles e creativas que transforman pezas da madeira en obras de arte. Cada peza que crean é un reflexo do seu talento, dedicación e amor polo seu oficio. Este encontro, que leva máis de 20 anos celebrándose, convirteuse nun referente non só a nivel nacional, senón tamén internacional. A programación deste ano será similar á da pasada edición, pero iso sí, cunha particularidade: haber a paridade entre homes e mulleres amosando o seu bo facer coa madeira, entre eles Helen Bailey, Jeronim ou Pedro Calavero, tamén os grandes nomes do oficio. E despois temos, pois, o que é un nexo de unión que foi sempre, o nexo de unión que mantuvo a tornería viva en Galicia, que é Lolo Castro, Lolo de Severiano, que sigue sendo, bueno, pues, unha habilidade extraordinaria que allerga e sigue asombrando a todos a xente que ven, sobre todo os demostradores que veñen de fora, sempre nos piden pues, unha horica para poder ver a Lolo en acción. Dentro da programación do Encontro Internacional tamén terá lugar a 16ª edición da exposición Contornos, unha mostra composta por un total de 76 pezas elaboradas por artesáns do torneado.